xa estamos por aquí, xa estamos polas nosas redes sociais. Hoxe imos a mosar esta oportunidade que temos de que a radio tamén se vexa, pois en varias ocasións. Hoxe temos un montón de convidados. Hoxe imos a falar, teño por aquí, sempre que me comunico cos nosos ointes, pois os remito de vez en cando ás nosa páxina de Facebook, a YouTube. Estou amosando un dos cartéis que pon o traxe popular galego, exposición a través de antigos e réplicas, do 31 de maio e remata o vindeiro 15 de xuño, no Salón Peregrino, aí en San Martiño Pinario, en Compostela. Estades vendo tamén os horarios. Bueno, pois é unha das actividades, das moitas que se están celebrando nestes días en torno que xiran ao redor do traxe. Bueno, con motivo do 30 aniversario da asociación. E para falar de todo isto, que mellor que ter aquí a presidenta da Asociación do Traxe Galego, Consuelo Vázquez. Consuelo, moi bo día, benvida. Bo día. E o vicepresidente, viñeron aquí acompañándose o un ou outro, que non é outro que Aurelio Gianzo. Aurelio, moi bons días tamén. Bos días. Bueno, 30 anos. 30 anos. 30 anos, xa pasaron 30 anos desta Asociación do Traxe Galego. Que me podedes contar de como foi nacendo e como chegamos ata este momento? Porque en 30 anos, supoño que pasou absolutamente de todo, Consuelo. 30 anos, dicen que son poucos, pero son uns cantos, son batallando. uns cantos e moi intensos. Empezaron unhas cantas persoas reuníndose, pensando que isto non se podía deixar esquecer, e traballouse arreo hasta que chegamos aquí. E como chegamos aquí? Como está o Traxe Galego? Que esta asociación, cales son os motivos, o traballo que verdadeiramente ten a asociación? Os motivos da asociación son facer traballos de investigación, reproducción, confección, divulgación e charlas informativas sobre a vestimenta. Hai anos que isto estaba un pouco folclorizado, e nós, desde que collimos un pouco a directiva, intentamos que as prendas que se reproduzcan sean fiéis de prendas testigo. Basámonos sempre na información dos informantes nas aldeas, de recuperación polas aldeas, e vamos encontrando pezas e vamos reproducindo. Outras son algunhas que non temos maneira máis que por fotografía, pois tamén intentamos reproducir a través de fotografía moi poucas, algún mandil, algunha chaqueta, algún dengue, pero despois a maior parte das prendas son todas copiadas de pezas antigas. Antigas, ou ben foto ou ben que se conserva a tradición. Exactamente, sí. Labor interesante. Pois sí, leva moito tempo. Ahora estamos facendo un traballo moi bonito na asociación. Estamos recuperando os traxes santiagueses, picheleiros, chamamos nós, que eran os traxes máis luxosos que había en Galicia. Mira, outro día coincidín coa xente de unha tenda, bueno, estáseme esquecendo o nome, pero me dixo que dentro do traxe galego o compostelán, o picheleiro e o dixo espectacular, penso que tamén, o máis vistoso. Sí, porque é o traxe que lle chaman de brillantes, porque brilla moito. Ten moita pedrería e ten moita luz. Están confeccionados en dúas clases de abalorios. O claro de luna, que se chama así, ou se chamaba así, que é plateado, totalmente plateado. Os dibuxos van facendo silvas e follas e motivos florais, e hainos en plata e hainos en cobre, o sea, en Bristol, que é como un abalorio dourado. Entón, a mestura dos dous, pode haber plata sola ou plata e ouro. Incluso hai algún que tamén leva abalorio negro. Hai unha exposición que xa supoño que será moi visitada, foi transitada e que remata o 15 de xuño. Que se pode ver aquí precisamente? Todo o que estamos falando? Pois aquí pódense ver alrededor de 26 traxes antigos, a inmensa maioría de persoas particulares. Vale. Estos traxes son representativos de todas as provincias galegas. E tamén representativos dos traxes, hai traxes picheleiros. Vale. O
sea, que hai espectacularidade. Sí. E se pode comparar, e se pode ver, e demais. Sí. É todo particular, o sea, esta exposición... Sí, a maior parte deles son de xente coleccionista, Vale. que nos prestou a roupa, pero tamén moita xente particular. Eu ando ben persoalmente polas casas, pedindo onde sabía que había traxes completos, e eu trouxen 7, antigos e completos. E despois temos os coleccionistas que teñen antigos e teñen reproduccións, entón puxemos un pouco variado. Hai algunha reproducción, pero a maior parte da exposición son todos antigos, son prendas antigos. A que lle faltaba completamos con peza moderna, pero está explicado na exposición. É unha exposición profeta na súa terra? Ou vai máis xente de fora a coñecer o que somos a través da vestimenta e do traxe popular galego, ou tamén os galegos nos interesa polo noso Consuelo? Como estamos facendo na hospedería de San Martín Pinario, hai moita xente de fora, están abrallados ca vestimenta, porque pensan que o que máis lles chama a atención? Porque supoño que bueno, todo o mundo terá a súa... Pois o que máis chama a atención, ou polo menos a mí polo que máis me a sollería que hai. Así, a sollería? Sí. É o colorido tamén. E logo a vistosidade dos traxes, sobre todo, os máis bordados, porque os hai sincelos de todo, que non levan ninguna pedra, e os hai que están supercargados. Bueno, claro, o traxe popular galego, que moitas veces aquí falamos deste asunto, incluso algún día, ahora falamos das exposiciones, falamos das actividades, pero incluso alguén que está moi vinculado ao traxe tradicional ou popular galego, dixo que en algunhas ocasións, non sei se vos tedes esa mesma opinión, en algunhas ocasións de protocolo, non estaría mal que incluso o propio presidente da Xunta utilizara o traxe popular galego que sexa para a ocasión en protocolo. Eso axudaría? Bueno, eso hubo un intento alá polos anos 80, cando veu Fraga. De feito, se fixeron os traxes para o presidente. Están confeccionados. Existen? Por Anxo San Martín, sí, existen. Existen unhas reproduccións que se lle fixo a don Manuel Fraga Iribarne alá polos anos 80. Eu acababa de entrar na Xunta e ao pouquiño fixeron os traxes, sí. Pero estando nunca yo cheguei a ver postos. Despois ao final eso era pensado para eso, para as grandes ocasións vestirse el, pero ao final creo que eso en protocolo creo que non chegou a cumplirse a idea, e os donou o presidente do noso Museo do Pobo Galego, está no Museo do Pobo Galego. Axudaría? Existe un capítulo político onde todo cadre, me refiro, protocolo, presidente da Xunta de Galicia, acto institucional, traxe tradicional galego? Se se pensou nos anos 80, entendo que a día de hoxe podría existir esa posibilidade, non, Consuelo? Podría existir, non che digo que non. É difícil, porque non se usa moito. Aquí non é unha zona onde se use moito o noso traxe. Cando se viste? O día do Apóstolo. Estamos pensando todos nese día, claro. O día das letras galegas. Bueno, son un par de capítulos máis, importantes. porque, por exemplo, en outras autonomías, como por exemplo a Canaria, ali, romería que hai, romería que tes que ir vestida de romera. Dou fe. 10 anos en Canarias, 10 anos en Fuerteventura, todo o mundo. Todos. Baile de Taifas, que foi hai pouco. E en Zaragoza. E en Zaragoza tamén. Entonces, entón, a mellor o que temos que ir facendo é intentando promover isto, que cada vez en unha festa, ou incluso eu sou de decir que quedei con os amigos para ir a tomar algo fin de semana. Pois vamos a vestirnos. O banquete de Conxo pode ser así o que máis se achegue a intentar conservar un pouco que fomos? Un pouco, sí. Un pouco. Máis un traxe aldeán, máis da época de Revolución Industrial, máis que da época do traxe do século XIX. Son un pouco distintas. Bueno, vai en camiño de en paralelo. Sí. En paralelo. Eu recordo a Beiras vestir o traxe, que incluso seu pai o recordo visto participando no Día do Traxe no Apóstolo.
Pois queda para moito o traxe popular galego que ten esa exposición que se pode visitar de luns a venres de 11:30 a 2, tamén pola tarde de 4:30 a 8:30 e despois as fins de semana en horario continuado de 11:30 a 8:30 da tarde. Temos unhas xornadas. Contádeme, que hai nestas xornadas, cando, como podemos disfrutalas? Pois estas xornadas empezan o venres 6, empezan ás 4:30 da tarde. Pasado mañá, vale. Pasado mañá. Sí. Hai que animarse a ir, son temas moi interesantes, vale? Un deles, por exemplo, é o adorno corporal con ourivería tradicional. Van a falar dos panos, das vestimentas, por exemplo, na provincia da Coruña, de un montón de temas moi interesantes, de xente que está moi preparada, que ten moito coñecemento, e temos que aproveitarnos deles, que nos den esa información, porque é escasa. Será todo tamén en San Martín Pinario, non? Sí. Será no mesmo lugar da exposición, vale? Sí. Que máis temos? Bueno, pois aparte deso das xornadas que dixeron o sábado tendremos a Gerai Paz que nos falará das variantes do traxe na provincia da Coruña. Eso ás 10:30, entre 10:30 a 12 da mañá. E logo Antón Méndez Gándara, que é un coleccionista de Lugo, que está máis involucrado. Llorense. No, bueno, vive en Lugo, é de Ourense. De Ourense, vive en Lugo, vale. Está máis involucrado nos traxe da provincia de Ourense. El vai dar unha charla e vai a traer prendas para falar deso. A continuación pola tarde tenemos a Trasandaina, sí, que nos falará de o traxer de Ande Lugo. Vale, que o que estábamos falando un pouco, pero neste caso de Lugo, non? Sí. E un pouco como o galego en sí mesmo, cas variantes que pode ter o galego relacionado co traxe, vamos. Sí, que cada recuncho... A ver, non hai un traxe representativo de cada lugar. Vale. O traxe, nos decimos que é de Insua, ou do Incio, de calquer aldea ou de calquer pobo, porque foi atopado aí. Pero eso non quer dicir que todo o mundo viste igual. Claro, non ten nada que ver. Claro. Que máis temos o domingo tamén? Porque é toda a fin de semana. Sí, e despois o domingo pola mañá, cediño, temos a Francisco Collantes, que nos falará sobre a vestimenta tradicional nos coros de Bonito do Ulla de Santiago, o carnaval. Sí. E, para finalizar, temos a Andrés Collantes cos traxes picheleiros, que despois, a continuación, a 1 da tarde, vai haber unha mesa alrededor do traxe. Pensamos que todos estes temas son moi interesantes, con moito coñecemento. Quen pode acudir? Como é a entrada? Como podemos achegarnos? Acudir pode acudir calquer persoa que lle guste o tema e que este interesada. As entradas son gratuitas e está aberto a calquer persoa que queira vir. Calquera persoa que queira vir. Pois poñeremos, como non, toda esta info, ademais desta entrevista para todos os nosos ointes e seguidores nas nosas redes sociais, tamén toda a programación para que lle bochedes un ollo ao longo do día e tamén durante mañá, durante a fin de semana, a Asociación do Traxe Galego, 30 aniversario. Canto tempo levades na directiva? Pois este é o terceiro ano, non? Sí. Este é o terceiro ano. Pensando, canto levamos? Sí, 3 anos. A ver, eu levo máis tempo, eu levo na asociación dende o 2006. Vale. Pero na directiva por primeira vez desde o 2023 ou por aí, non? Sí, levamos 2 anos e medio. 2 anos e algo, casi 3. Cerca de 3. Bueno. E acabamos de convocar tamén un premio de investigación sobre a vestimenta, o Antón Fraguas, que é un premio que se ven desenrolando desde hai 30 anos, o sea, vale. Ahora é bianual, antes era cada ano, ahora é bianual, e este ano, por ser o 30 aniversario, había 2 premios de 1.800 euros cada para primeiro analíticos e descriptivos. Vale. Pero agora xuntamos os dous e fixemos un premio de 3.200 euros para que a xente mande traballos que se poidan xa publicar e facer... É sobre o estudio, sí, sobre a investigación, ¿no? Toda a investigación, sí. Que interesante tamén, bueno, pues algo tan desde noso... aquí, perdón. Dime, desde aquí animamos a xente que presente traballos, claro. Porque é un premio moi interesado. Atacando teñen de prazo. O plazo está aberto desde onte hasta o día 30 de setembro. 30 de setembro. Que teña que ver co traxe galego en toda a súa dimensión, pero... Analíticos, descriptivos ou... Se hai varios, pois mira, varios traballos, o sea, cantos máis millor.
Vale, e depois pódense publicar, Sí, claro. sí. A idea é publicalo, sí. É a publicación do traballo. Que interesante o Día das Letras Galegas, que foi moi aplaudido precisamente porque non estivo nunha figura, senón en moitas figuras. Foi moi celebrado a tradición, as cantareiras, as pandereteiras. Algún día, o Día das Letras Galegas podería estar vinculado. Bueno, nos vestímonos todos os anos, desfilamos. Pero digo celebralo, sí, estaría ben. Galego no Día das Letras Galegas. Estaría ben, sí, eso estaría que estaba moi personificado en autores, en artistas, en escritores e demais. Pero agora que se abriu un pouco, non dá a sensación de abrir un pouco a mano, e que o Día das Letras Galegas, non sei, que xa para casi despedirnos, que síntese facemos da situación que temos gracias a asociacións como a vosa na defensa do traxe galego? Queda moito por facer? Queda moito por facer, porque neste momento quen mantén vivo o traxe son as asociacións folclóricas e está un pouco folclorizado, está pensado un pouco máis para espectáculo que para vestir como se vestían no século XIX. Que un presidente da Xunta nun acto vaya de chegar aí, non? Por exemplo, queda moito, porque ademais nos pensamos que en uns anos desaparece. Sí? Sí, porque cuidado con este vaticinio, Sí, porque creemos que quen pode manter isto son os grupos folclóricos. E se os grupos folclóricos se van á roupa do século XX, xa non ten nada que ver ca roupa do século XIX. Entón, xa se perdeu bastante. Estáse recuperando, hai grupos que van moi ben vestidos e teñen unha boa colección de vestimenta. É caro, ten un vestuario completo, ben feito, é caro. Entón, non todo o mundo ten a posibilidade, entón, claro. É que fixestedes esa comparación que coñezo perfectamente de outras comunidades, que pode ser Canarias ou que poden ser outro punto, o respeto, a tradición, a obrigatoriedade que foi nun principio que agora xa non é tal. E que agora xa non ten ni que ser obrigatorio o participar nese tipo de xuntanzas, porque xa a xente o dá por feito. Sí. Eu vivín ali, era así. Tamén, claro, que é así. Acabei con un traxe dali. Aínda que non nacendo ali, mistúrase nesa... Que interesante. Pois haberá que mirar tamén o que fan os demais para intentar emular, claro. Concienciación, ao fin e ao cabo, de algo que é tan noso como a lingua, que moitas veces está de aquí para lá, en trifulcas varias, pero o traxe galego, por que non? Poñelo na palestra como tema de discusión social, política e cultural en si mesmo. Pois parabéns polo traballo, de verdade, por confeccionar unha cita que é bastante interesante, por dignificar que dentro, tiramos un pouco de Patria Chica, de Santiago de Compostela, que teñamos uns traxes que chaman a atención. Sí, tamén os muradanos, son moi elegantes. Pero menos que Santiago. Pero menos, sí. Que non se enfade ninguén, que isto non é unha competición. A min gustame moitos de muros tamén. Perdona, eu quero facer unha invitación, antes de irnos, a xente para que acuda a estes faladoiros e tamén que acuda a ver esta exposición, porque francamente vale a pena. É difícil conseguir unha exposición como esta, non porque eu este na directiva, sino porque ha dado moito traballo encontrar todo isto e que a xente nos permita mostralos. Non sabemos cando se vai poder realizar outra exposición como esta. Entonces é unha pena que a deixen pasar e que non as disfruten. Oportunidade única, non se sabe cando pode ser a seguinte, porque implica moita coordinación e moita involucración de xente externa, non? E sobre todo de a xente que nos preste os traxes para expoñer. Pois, como despedimos? Que dicimos, Aurelio? A presidenta, como suscribimos? Pois eu o que día suscribo, que día presidenta, animando a todo o mundo que lle guste o tema, que veña ás charlas, que veña e que participe, e que se hai xente moi interesada e que quera facer traxe, que se faga socio na asociación, que veña aos talleres que temos na asociación, e pouco a pouco se vai facendo. Pois que vaya ben, que haxa moito lío neste 30 aniversario, as xornadas arredor do traxe, que arrancan este venres, que finalizan o domingo, toda a programación pois nas redes dese lugar como é o San Martín Pinario, tamén en Radio Líder Santiago, en fin, buscar seguramente que atoparedes toda a info conxuntamente con esta entrevista. Graciñas os dous por Gracias a vos. Gracias por invitarme. Igualmente, gracias.